A loita contra a impunidade e a revisión dos dogmas franquistas son para min teimas constantes desde que dirixo este departamento, porque entendemos que facer xustiza coas víctimas é tamén desmontar o que durante décadas se transmitiu sobre elas. Esa é hora de romper o elo transmisor para poder legarlle unha democracia cada vez máis plena a quen ven despois. Non hai nada que me pareza máis acaído neste momento que vivimos que o fomento do pensamento crítico, porque só desde a atención á discrepancia avanzaremos en dereitos e romperemos de vez coa continua repetición do que a dictadura marcou como políticamente correcto.